Ola, son Ximena e este é o meu book trailer do libro A filla do Minotauro, de Marilar Aleixandre. Esta historia trata principalmente sobre a preservación da arte para que non caia en malas mans e da persecución dun traficante de pezas clásicas dignas de museos. En segundo plano, podemos distinguir os problemas e desafíos que sufriron a poboación de Sicilia nos anos da Segunda Guerra Mundial, ao ter que someterse ás constantes disputas e normas impostas pola mafia. En certo modo, tamén tiñan que enfrontarse á policía, que neses tempos tamén estaba abarrotada de corrupción e medo impartido polos capos da mafia. Agora falarei sobre os personaxes e a aventura en sí. Miranda é unha rapaza de 15 anos que vive en Siracusa, Sicilia, xunto aos seus pais. Ela é unha gran amante das matemáticas e da arte e ten moita intriga sobre as súas orixes e sobre os seus pais. Unha tarde, Antelmo, un mariñeiro de 17 anos, con valor e disposto a facer fronte aos máis perigosos pola amizade e pola súa illa, explícalle a Miranda sobre unha organización clandestina chamada a Liga das Górgonas, que destapa traficantes e ladróns de arte para salvar o seu fogar. Xunto a moitos outros personaxes que lles axudan, como Polifemio, Calipso, Narcurio, Dédalos ou Vulcano, terán que atopar a Odiseus, un terrible ladrón incansable. Ademais, deberán poñer a salvo o palimpsesto de Arquímedes, que é un texto con moita información sobre as teorías matemáticas. Adiviñará Miranda de onde provén? Cazará Odiseus a tropa para traficar ou serán eles quen rematarán con el, recordando ser lidas no libro da filla do Minotauro? Opinión persoal. Encantoume a obra porque combina o tema dunha organización disposta a salvar a arte grecorromana, que é un tema que me fascina, e á vez integra e moderniza algúns dos mitos e lendas máis famosos da mitoloxía clásica. Recomendo moitísimo esta novela, porque aprendes moitas cousas novas moi curiosas e moi interesantes, e porque é bastante fácil e rápida de ler. Agora, algo sobre a autora. Marilar Aleixandre é unha escritora, bióloga e tradutora nacida en Madrid o 1 de maio de 1947. É unha muller feminista e que divulga a reivindicación dos dereitos humanos. Como científica e educadora, foi unha pioneira utilizando o galego como lingua vehicular e é considerada unha das figuras máis importantes da investigación en Europa, gañando moitos premios. Nos seus diversos traballos destacan a tradución de Harry Potter e a Pedra Filosofal e as novelas As malas mulleres, A cabeza de Medusa ou A banda sen futuro.